O West Coast Swing é un estilo de baile que naceu na costa oeste dos Estados Unidos nos anos 30. Dos Estados Unidos a Galicia, de costa oeste a costa oeste, esta modalidade de baile chega agora á comarca do Salnés. A West Coast Swing Galicia e o Concello de Vilanova organizan a primeira edición do Magosto Westi. Una disciplina de baile con sus orígenes, yo creo, en el swing, en la música, empezó con la música de los 50, de aquella forma de bailar clásica, de casi acrobática, más que de Fred Astaire, yo creo que de Gene Kelly, de ese tipo de cantando bajo la lluvia, un americano en París, pero evolucionado al siglo XXI con otro tipo de músicas y otros actores. Y va a ser un fin de semana enseñando eso, enseñando clases abiertas, sesiones de baile y exhibiciones. O evento terá lugar do venres ao domingo no pabillón multiusos de Vilanova. Serán 3 días de moito baile con clases abertas, o concerto do grupo Desconcerto e a exhibición de 2 artistas con fama internacional, Sara Mouchón e Miquel Menéndez. Pois nada, durante o fin de semana vamos ter unhas clases aí con uns profesores internacionais, que é a primeira vez que traemos así a Galicia uns con este caché. Son Sara e Miquel, que ela é de Estados Unidos, é unha profesora de Estados Unidos, e ele é de Barcelona. E son os únicos all-star da categoría de top de West Coast Swing aquí en España. E tamén vamos ter unhas clases abertas con profesores galegos, todos de aquí, da zona. O festival mestura o swing da costa oeste dos Estados Unidos cunha tradición galega, o Magosto. Vamos ter tempo a bailar, vamos ter tempo a comer, vamos ter tempo ben xente de outras comunidades de Valencia, de Barcelona, entonces pois vamosles enseñar tamén un pouquiño eso. Por exemplo, nós chamámoslle Magosto Westi porque a eles queríamoslle enseñar un pouquiño tamén o que é a festividade do Magosto aquí, entonces pois tamén estamos pensando traer castañas, asadas. Todas as actividades son gratuitas agás o concerto, que terá un custo de 5 euros. Dende o Concello non descartan a idea de retransmitir o evento en directo a través da súa canle de YouTube.